cidade escolleu Ourense para organizar este campeonato femenino de fútbol sala. Creo que é unha boa oportunidade para a nosa cidade, unha boa oportunidade para a Ponte, o noso equipo representativo, equipo que promociona a cidade por todo o Estado, de celebrar aquí, de ter unha boa oportunidade para poder, se é posible, o domingo xogar a final no pabillón dos Remedios. Animar a toda a xente, a toda a cidade de Ourense a acercarse novamente ao centro deportivo por excelencia da nosa cidade, que é o pabillón dos Remedios, onde este fin de semana, venres ao domingo, celébrase este campeonato de fútbol sala femenino. O importante que é, para nós, para o Concello de Ourense, promocionar a cidade e promocionar o deporte femenino. O traballo das mulleres e das rapazas, a súa entrada no deporte de unha maneira importante. Por lo tanto, só dicirvos que este venres, o primeiro partido da Ponte ás 8 da tarde, o campeonato vai pasar pola mañá, con o primeiro partido é o Córdoba co Rioja, pero o noso equipo, o equipo da nosa cidade, xoga o venres ás 8 da tarde no pabillón dos Remedios. Depois, a Natali nos explicará máis a fondo os horarios e como é a entrada e como máis. Agradecervos a todos a vosa presencia e a difusión de deportes femeninos como este. Creo que o fútbol sala terá, de todo o Estado, terá os ollos e a mirada posta en Ourense nesta fin de semana.